Ola, bos días a todos de novo. Vamos dar comezo ao pleno que xa estamos todos. Señor secretario, ten contabilizado a todos os concelleiros? Ten a palabra, señor secretario. César, solicita para reactivar o audio. Ahora ya. Sí, Bueno, bons días a todos. Digo días. que o señor Santalla no vexo. Pois está conectado Así que ahora sí. e está aí no medio. En teoría estamos os 21. Estamos Vale. los 21 e máis a interventora máis é igual. Podemos Os comenzar, 21 concelleiros e a interventora é vostede. Sí, vale, pues sí. vale, podemos dar comenzo entón. Bueno, entón, estamos todos os concelleiros, empezamos este pleno extraordinario. Ten a palabra para explicar o tema da conta a concelleira delegada de Facenda, Maripaz. No, o primeiro punto é a ratificación da urgencia. Perdón. Bueno, ten razón, perdona. Ratificación da urxencia. Como quere que votemos, secretario? Podemos por grupos ou Primeiro como? que explica a urgencia e despois se vota a urgencia. Bueno, pois a urxencia explico eu. A urxencia ben motivada por plazos derivados do plan que temos que xustificar, que hoxe o último día para xustificar un dos plans da Xunta de Galicia, o que ten que ver con os que nos dan do canon eólico, Fondo de Compensación Medioambiental, se mal non recordo. Entón, hoxe é o último día, motivo polo que en vez de poder ir este pleno, poder ir ao pleno ordinario, que sería mañá, pois por eso tuvemos que adiantalo hoxe, porque sabedes que os plazos son improrrogables. Por lo tanto, se vos parece, votamos a urxencia e despois xa discutimos no propio punto, se vos parece. Entón, voulle dando a palabra aos distintos líderes. Empezo por Paco Vilariño, a ver, é que este ordenador non me pon por orden. Paco, ten a palabra. Activa. Solicita activar o audio. Paco Vilariño. Aí. Sí. A favor. A favor. Román Santalla. Espera, Román, que estou aquí buscando. Román, dalle a activar o sonido. Román, activa, dalle ao micrófono. Sí. Sí, oise. Vai a falar Tobi, dalle a palabra a Tobi. Vale. Cristóbal, tes a palabra. Cristóbal, activa, aire. Sí. Hola, bo día. Vamos a votar a favor. E gracias por o do líderes, que dixeches que ibas darlle a palabra aos líderes. A min este xa non me vai, pero bueno. Perdón. Eu dixen, pero... Rafa, tes a palabra. Activa o micrófono, Rafa. Non me vai aquí o cacharro. A ver, espera, Rafa, espera que non... Eu doulle aquí, pero non me vai. Rafa, non me sale o teu micrófono. Dalle o teu micrófono, a ver. Espera un segundo, por favor. Dille a Carlos Vence que veña aquí. Vai. Carlos. Hola Rafa, tienes que entrar con audio por computadora, no lo tienes activado el micrófono. Voy a junto, veo.
Abelino Mastiza, líder sin micro. Vai agora aí Carlos Benzo ao teu despacho e xa mira ese problema. Non leo desde aquí. Tere. Doulle a palabra a Tere. Vale, perfecto. Vamos a ver. Tere, tes a palabra. Activa o micro. A favor. Perfecto, gracias. Ben, entendo que van a ser os mesmos os que falen neste proceso. Cristóbal, Tere, Rafa, vai falar Tere neste... Vai falar Tere e Cristóbal por parte do PSOE e Paco sí que xa non pode deixar a ninguén. Paco, toca ya ela. Vamos alá. En a palabra queda entonces aprobado por unanimidade. César, a urxencia aprobada por unanimidade. Vamos co punto do orden do día. Maripaz, concelleira de Facenda, ten a palabra. Activa o micro, por favor. Sí. Hola, bos días. Antes de nada, quero agradecervos a todos a vosa boa disposición que desde o primeiro momento que vos plantexamos o poder celebrar este pleno, ademais convocada ha sido dunha forma pouco diferente polos prazos que isto nos supoñía, pois agradecervos as facilidades que nos destes para poder convocalo. A proposta que traemos hoxe a este pleno con este único punto do día pois é a aprobación da conta xeral do Concello de Lalín, unha conta xeral que abarca tanto a conta xeral do Concello como a conta xeral do Padroado municipal. Esta conta, como sabedes, estivo en exposición pública, publicouse primeiro no Boletín Oficial da provincia o 22 de xaneiro deste ano, do 2021. Cumprironse os prazos dos 15 días máis 8 para presentar as posibles reclamacións ou reparos ou calquer tipo de observación que se pudera facer a esta conta xeral. Rematou onte ás 12 da noite, motivo polo cal non se pudo convocar hasta hoxe a mañá este pleno extraordinario urxente, cumprindo escrupulosamente os prazos legalmente establecidos e, polo tanto, estamos en condicións xa de presentalo ao pleno para a súa aprobación e poder remitilo ao Consello de Contas, que é o que nos estipula a normativa para poder xa dar por cumplido e rematado o trámite da conta xeral do ano 2019 do Concello de Lalín. Nesta primeira intervención, pois non teño máis nada que aportar. Moitas gracias, Maripaz. Palabra para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Francisco Xavier Vilariño. O micro. Sí, neste primeiro turno entender que, bueno, como plantexou Paz, que é unha cuestión técnica, non vamos facer intervención, si no segundo turno a debate político, sí, pero se non, o ser exclusivamente estar, bueno, pois exposto no tempo establecido e sin alegacións, pois nada, en todo caso, se hai un debate político, facémoslo no segundo turno. Moitas gracias. Se me baila isto, non sei por que me cambian de sitio constantemente os... Cristóbal, ten a palabra. Nada, tampouco vamos a intervir nesta primeira intervención e na segunda, pois, tampouco se non hai debate, creo que non ni sequera procede moito. A nosa postura vai a ser de abstención, igual que foi na aprobación inicial. Grazas. Tere, espera que vou buscar a ver por onde me cambiaron, porque é que me están saltando. O problema é que se estuveras no mesmo sitio, cada vez que entra un, anda todo. Aquí está. Teresa, esa palabra. Dalle o micrófono, Tere. Ahora. Nada, que se non hai debate político por tratarse de cumplir con un requerimento técnico, tampouco imos a intervir. Ben, por parte nosa, non sei que di a concelleira, pero nós tamén, obviamente, que aí está encima da mesa, e tampouco vamos a debatir nada. Entón, si vos parece,
pasamos a votala, pode ser? Entonces, Paco Vilariño ten a palabra. A ver, espera, Paco, que xa me cambiache de sitio. Un parades quietos un minuto. Isto ainda queda para mellorar un pouco isto. Paco, ten a palabra para o voto. Activa, Bueno, sí. eu pediría a xente que non ande cambiando de despacho para que nos teñas controlados, porque senón isto é... No, pero non é o despacho, é o ordenador. É broma, é broma. Vale. Nada, nos abstémonos. Gracias. Cristóbal, ten a palabra. Espera, Cristóbal, deixa-me buscar. Esta, tes a palabra, Cristóbal. Abstención. Abstención. Tere, tes a palabra. Nos, por tratarse dun documento técnico, a pesar de que veña o último dos días, imos de votar a favor. Moitas gracias, Tere. Nos, obviamente, pois tamén votamos a favor. Entón, cos votos, señor secretario, ca abstención do Bloque Nacionalista Galego cos 4 votos do PSOE a favor Compromiso e o Grupo de Goberno queda aprobado por maioría. Algúnha cousa máis, señor secretario? Espera que che dou a palabra a César. César, ten a palabra. César, activa o micrófono. César. Activa o micrófono, César. César, tens que lle dar ao micrófono, tens que activar o micrófono. César. Sí. Vamos a ver, sí. Ya está. Nada, que sí. No, vamos a ver, que me estaba diciendo Carlos que aquí aparece, además de los asistentes, Rafa Cuiña, aparece Stan ahí y luego aparece en otra pantalla también Rafa. No sé si hay otra persona que está asistiendo al pleno o no, es un fallo. Lo que me dice Carlos, que no sabe. Entonces, por mí, aparte, como el pleno público no hay ninguna parte. Supongo que esto será un fallo técnico, lo que me dice Carlos, que no lo sabe, pero supongo que será un fallo técnico. Luego ahora no se escucha a vosotros. Y ahora, joder. Ay, Dios mío, Dios mío. A ver, alcalde. A ver, César, aparece Rafa, aparece duplicado, pero é o mismo, de momento non é un nitrino. Ya no, será un técnico, digo, é o que me... Sí, pois eu de técnico non che podo respostar. O que é certo é que aquí hai Rafael Cuña Aparicio e Rafa. Está por duplicado, pero é un solo. Por lo tanto, estamos os 21. Claro que O voto foi a favor do Goberno e Compromiso, abstencións o PSOE e a favor, abstención tamén o Bloque. Algúnha cousa máis, César? No, nada más, queda aprobado.
Bueno, entonces podemos levantar o pleno. Podes levantar a sesión. É César? Sí. Pois levantamos a sesión. Moitas grazas a todos.